ver, no ano 99 accedemos á alcaldía e a cuestión fundamental para min é que estivemos 12 anos na oposición. Na oposición é donde se elaboran os proxectos alternativos de cidade, ao estar a xente na rúa, o comercio local medrou, se potencia, obviamente, ese comercio local, hai unha maior convivencia e cohesión social na cidade, é unha cidade agradable que te acolle, ese é o concepto. A xente, cando ven a Pontevedra, dáse conta de que a cidade non te expulsa, que te acolle. Pontevedra sí que foi no seu momento un gran avance ao seu tempo, ¿no? En canto á peatonalización, en canto a apoyar el tema de que a cidade sea amable, sea pensada para todos,